O Goberno de Meaño retoma o seu plan para dotar de aparcadoiros diferentes puntos do concello. A actuación céntrase en zonas estratéxicas que ata de agora non contaban con suficiente espazo para estacionar os vehículos. Comezamos as obras aquí, que é no lado do campo de fútbol das Cachizas e do pabellón de Dena. Isto dotarémonos con unhas 80 plazas. En total, sobre unhas 175 plazas dotaremos o Concello de Meaño en puntos estratégicos, onde realmente é necesario. Esta actuación estaba prevista para o mes de marzo, pero tivo que ser paralizada pola crise sanitaria provocada polo coronavirus. En 2 meses debía estar rematado, co cal cumpriríamos, digamos, o objetivo de dotar de plazas de aparcamentos en punto estratégico nas parroquias de Meaño. Cos novos aparcadoiros no entorno do pabillón de Dena complétase un plan que comezou en outubro de 2019 coa dotación de novas prazas en Dena. Empezamos coa nova plaza de Dena, onde está toda a actividade comercial. Aí hai 56 plazas na nova plaza de aparcamiento na nova plaza. Logo, ese foi en outubro, puxemos en funcionamento. No mes de marzo puxemos en funcionamento outro aparcamiento sobre unhas 40 plazas no campo de fútbol de Atoxa de Meaño. Trátase dunha das promesas electorais que o equipo de Carlos Viéitez fixo nas eleccións municipais do ano pasado.